Buenos días, bienvenidos aquí a Horta de Cruz. Hoy voy a hacer un experimento. Mirad, un experimento. Un experimento nuevo, a ver si se nos da aquí. ¿Qué cultivo es ese, Cruz? Pues este es boniato. Boniato. Como estamos que no nos dejan plantar patacas, pues esto vamos a poner que si se nos da, pues ya tenemos una ventaja de que por lo menos podemos hacer muchas cosas con él. Porque esto vale para comer en todo. Como tortilla, asadas, fritas, para repostería, para todo. Pero bueno, o que vamos aquí, trátase de hacer experimentos y de nosotros sacar adiante cosas que valen para comer. Que nosotros no tenemos ni puñetera idea de las vitaminas que tienen. Os boniatos, o batata dulce, o chamanlles cubanos, aos xenos estes, chamanlles bejucos. Entón vou plantar os bejucos que viñeron de Vélez, Málaga. E veñen tres clases. Unha hai que plantarles de pé, que é o que xa o adiantei traballo, porque non podíamos gravar por un ruido que había aquí cerca. Entón vou adiantar traballo que pasa noite. Entonces, se os puxen de pé, agora vou nos tapar, porque hai que deixar dúas yemas ao aire. Entón vou tapar o resto. Despois o resto, hai que facer un rego e deitalos. Vou mirar que lle quedan as dúas yemas fora. Aproximadamente xa están aquí. Unha, dúas. Así. E despois tapo mellor co raño, porque... E agora é para facer o experimento así. Agora vou vos enseñar como poño os que poño tumbados. Estes aparentemente están de pé, pero non. Eu tumbei, non sei o que pasa, que teño unhas follas moi cativas e apenas se ven. E o que é da punta tamén é moi cativa. Entón parece que van todos de pé, pero non. Mirad, eu poño os deitados como me mandaron, que eu non sabía poñer. Van así, así coas folliñas todas para arriba, e tapos hasta aquí. Que é o que vou facer, tapar así, así, deixo-lles esas follas, e despois parece que están de pé, pero está deitado, é. Aí vai. Agora poño outro, e van así a bulto, eu non mido, pero o que teña un problema, cajón non ten bico, chamámoslle nosotros bico, e non sei se o deito, se o poño polo pé ou pola punta. Vou intentar poñelo polo pé, pero moi segura non estou, eh? Aí vai outro. Deixo-lle descoberto aquí, porque teño que dar descoberta a unha yema. En vez de pataca, xa ves? Son grandes, eh? Pero isto reproduce sí. Igual que a pataca. Uh-huh. Igualinho que a pataca. Sí. Bota moita cantidad. Un pé da varias... Sí. Entonces, como hoxe solamente teño dous, ese sitio vou non deixar pa outra, porque eu teño que facer con máis. Entonces estas vou nas tapar así xa. Pa que vexedes que se temos suerte, pois non vamos botar moito en falta as patacas. Que vos parece? Moi ben. Polo menos a xunta. Hai que probar de todo. A xunta que coma un pouco de patacas e do que queira. Este é os esquejes que botou un boniato, debe ser o californiano, porque era por dentro era color naranxa. Plantei o que é o boniato e saliron estes preciosos esquejes. Mirade que cousa máis bonita. Esta que vamos a plantar chamase boniato de California. E vamos a plantar, mira, ten aquí a raíxa. Plantamos unha yema, e outra, e outra, e outra. E deixamos daqui para arriba para que a planta viva e todo por aquí bota o fruto. O fruto como se fora unha pataca normal. Ves, mira. Perfecto.
Ahora boto lle terra. Este plantamos los deitados, porque entre yema e yema hai moito espacio. Entonces nacen moitos máis. E mira, mira que ben vai, eh? Eu nunca na vida isto vira, eh? Pero chama a atención, pero de verdad, eh? Aí, ves? Ala, aí está, mira que ben vai. Habrá que facer o experimento e despois... Bueno, si a todo... Eu estou si, si, si o experimento sale adiante, a sustituta da pataca. A sustituta? Claro. Non sei, mira, pai. É como a pataca? Si, sí, é o mesmo, o mesmo. Eu non aprovei, pero vai. Dixeron que sí, en sí. Tortilla... E se lle bota xamón, ainda sabe mellor. Ai, bueno, eu a miña botella xamón, eh. Ai, sí. Sí, sí. Ai, entón, te fixeite na conxeita. Sí, sí, eu fixe na conxeita. Vai ser poucos vamos probar. Primeiro probar, probar. Mantamos moitas. Encima, encima, ainda temos que dar a renta dela. Bueno, de momento, non andes dicindo moito, porque xa vai vir a xunta. Viranos por elas. Xa vai vir a xunta. Vai ver que te colarar tú. Sí. E agora vou plantar a Georgia. Georgia Hep. Isto é outra clase. Bueno, pues a ver cal é que se dá a mellori. Cosa... No, Georgia Hep. Logo, vamos ter que facer un curso de... Sí, para saber pronunciar a inglés. Ben pronunciado. A californiana... California, non é? Esa, canto tempo... tarda en salir. Cinco meses. E que estás plantando agora? Esta parece moito ben máis rápida. Bueno, a ver si máis rápido. Se podemos facer a tortilla máis así. Pero para o caldo en Valerán, para facer o caldo. E Valerán o mismo, habrá que botar un cacho bon de la con para que, pa que lles poña un pouco de máis sabor. O sea, o sabor máis sí. Agrio. Pero... Según vale pa... Temos que mirar internet a ver canto que temos visto. Moitas cosas, pódense facer tartas tamén. Sí, porque tamén é para facer. Sí, puré, bueno, moitas cousas se poden facer, eh? Mira que nombre máis raro. Bauregan. Isto é... Como plantar patacas, porque se bota, claro. Ten xarmolos e bota raíces, sí. E despois salirán moitas patacas. Sí. Supoño. Botan unha flor tamén moi bonita. Ai, sí. Sí, parece unha sí, campanita. Sí. Vou deixar aquí a muestra. Esta, para que as den iguales. Moi ben. Que te parece? Pode ser, a ver se... Sí. Aprendede? Sí. Así. A ver se sacamos a sansa do niño do problema da pataca. Si non podemos plantar da outra, a ver se nos vale esta. Entonces xa non hai problema ningún. A ver que fruto nos dá, vale? E agora dime, que te parece o experimento? A min parece-me genial, a ver, deixa a ver como eu é... Eu estava tardando a ver-lo. Como é o resultado final. Eu estava tardando a ver como é... Claro. En realidad, se dá. Porque ao mellor o primeiro ano,